Nun día como hoxe é inevitable botar a vista atrás e facer balance de todo andado neste 2022. E facelo aquí, onde os peregrinos acreditan a súa chegada ao final de todos os camiños, a Galicia. Eles superáronse para chegar canda nós, igual que o Camiño de Santiago superouse a si mesmo como a nosa mellor carta de presentación ante o mundo. Ao longo do ano foron 438.000 as persoas que recolleron a Compostela neste centro de acollido peregrino, certificándose unha experiencia que seguro vai permanecer sempre no seu recordo. A elas hai que sumar outras moitas que completaron a ruta sen achegarse pola súa credencial. En este 2022 acadamos xuntos importantes fitos. Batemos o noso récord histórico de visitantes, máis de 6 millóns, o que significa que poidemos demostrar a nosa hospitalidade a moita máis xente de moitos lugares de España e tamén do resto do mundo. Galicia non é, ni moito menos, unha moda pasaseira, senón un lugar excepcional que vai seguir seducindo o mundo durante moitos anos máis. Hoxe culminamos un bienio santo único, pero a década xacobea vai continuar. Ademais da nosa indiscutible riqueza natural e cultural, a mellor carta de presentación de Galicia tamén deben ser os valores que nos unen. Esta terra é exemplo de responsabilidade, de estabilidade e de solidaridade. Reafirmarnos no que somos é especialmente relevante en momentos como este, cando estes principios ás veces resultan casi que rarezas. Seguiremos, polo tanto, afastados da confrontación estéril, pero defenderemos con lealdade e argumentos aquelas causas que entendemos xustas e útiles para esta terra, para Galicia. E pesas e incertezas, sairemos adiante, se permanecemos xuntos e centrados no verdadeiramente importante, que é o benestar cotián de Galicia. Creo que podemos sentirnos moi orgullosos de ter construído entre todos uns servizos públicos de primeiro nivel. É unha das nosas maiores riquezas e precisamente por iso é lóxico que sexamos inconformistas e aspiremos sempre á excelencia. A Xunta vai seguir facendo todo cando estea na súa man para ofrecer aos galegos a sanidade pública que merecen, para ofrecerlles unha educación que abra cada vez máis portas e para prestar a axuda que necesitan as familias con fillos ou que estén coidando a persoas dependentes. Moitos galegos pasan estas datas preocupados pola súa economía familiar ou pola viabilidade do seu negocio. Levamos a moitos meses padecendo unha inflación que se nota en todas partes, nos supermercados, nas gasolineiras, nos alugueiros e hipotecas, e para os autónomos e pequenos empresarios no trato diario cos provedores. Por tanto, apoiar os que padecen con dureza as dificultades económicas é e vai seguir sendo unha meta compartida. E por iso todos os avances acadados nesa dirección sempre van ser ben recibidos. Pero é necesario ser inconformistas e que a cidadanía sinta sempre que a súa calidade de vida é a prioridade de todas as administracións, sen excepcións, porque as dificultades non remataron. E para asegurar a prosperidade de todos, Galicia debe aproveitar as oportunidades que se agochan no contexto económico actual, que tamén as hai. Contamos cuns traballadores comprometidos e competentes, cun ecosistema investigador empresarial que favorece a innovación e cunha posición xeográfica privilexiada que nos ofrece o noso balcón sobre o Atlántico. O traballo que fixemos desde Galicia nos últimos meses situou os novos investimentos á nosa porta. Agora só falta que o Goberno central, que é que ten as chaves do reparto, lle la abra para que entren a crear emprego, riqueza e un futuro mellor aquí, en Galicia. Gustaríame dirixirme especialmente a xente nova. Sei que moitas veces parece que o mundo avanza a un ritmo moito máis lento que os dos vosos desexos e obxectivos, pero asegúrovos que con esforzo, constancia e dedicación a vida que soñades acabará chegando. E para apoiarvos, a Xunta vai seguir mellorando as políticas de emprego, as políticas de vivenda e a formación de primeiro nivel. Non temos por que ir lonxe para buscar referentes. Os equipos de emerxencias, os profesionais de sanidade, as forzas de seguridade e todos os traballadores que nestas datas redobran os esforzos. A entrega e a pericia habituais neles convertéronse en heroicidade na recente traxedia de Cerredo Cotobade. O accidente cobrouse 7 vidas que non van desaparecer do noso recordo. Seguiremos tendo moi presentes a eles e, por suposto, os seus seres queridos. O 2022 déixanos probas de que Galicia dá o mellor de sí nos peores momentos. É algo do que todos creo que podemos sentirnos moi orgullosos. No meu caso, síntome privilexiado por camiñar ao carón das galegas e os galegos, en cada nova etapa, especialmente despois de que o meu compromiso con Galicia dese este ano un novo paso adiante.
Ser presidente da Xunta implica, dende logo, a maior honra, pero tamén a maior responsabilidade que pode existir. As novas obregas que asumín este ano implican que lles deba pedir moito tempo prestado aos meus, que, dende logo, cunha xenerosidade inmensa, comprenden as miñas preocupacións, comprenden as miñas ausencias e tamén, por que non decilo, os meus malos momentos. Estas festas son especialmente felices porque nos brindan a oportunidade de compartir máis momentos cos nosos. Somos moitos os que aproveitaremos estas datas para compartir momentos coas nosas parellas, para estar coas nosas fillas e fillos e para ter esa conversa sempre pendente cos nosos pais e familiares. E para devolver tan sequera unha parte do cariño incondicional que nos demostran a diario, todos os días. A suma das vivencias persoais de cada un, como esta que acabo de compartir con vostedes, compoñen a andaina colectiva do pobo galego. Desexolles que no 2023 afronten os novos retos con prudencia e con sentidiño, pero tamén con optimismo e con ilusión. Haberá reveses, sen dúbida, pero os momentos felices tamén, sen dúbida, serán moitos máis. E cando haxa que superar obstáculos, farémolo como sempre fixemos os galegos, apoiándonos os uns aos outros. Disfruten destas festas e moi feliz e venturoso ano 2023 para todos.